Bueno, bo día a todas e a todos, isto foi así un pouco atraco de última hora. Nada, eu esta peza aprendina porque tiven a grande sorte de ter unha mestra, a Monse Rivera, que recolleu dunha señora, da señora Herminda, que traballaba na casa dun home que estivo encarcerado, e chamanlle o canto do cárcere, porque parece ser que bueno, cando estaban encarcerados, pois cantaban estas coplas. E di así: preso na cárcel estou, arrimado a unha columna, ai, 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 e ti non me ves a ver, corazón de pedra dura, ai, ai, aunque estou preso na cárcel, non teño pena por eso, ai, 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 nin deixo de ser quen sou, nin son o primeiro preso, ai, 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 e na entrada da cárcel non te poñas a chorar, ai, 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 onde non me quitas pena, ai, non ma veñas a dar, ai, ai, aluméame, luniña, aluméame,